Ola, rapaces e rapazas, fai tempo que vivo cerca de vos e nunca os contei a miña historia. Vai sendo hora de que os coñecede mellor. Para comenzar dereivos que son Cocolibro, a mascota da vosa biblioteca. E esta é a miña historia. Supoño que xa me coñeceredes porque dende fai tempo estou con vos en Salvaterra. Queredes que vos conte como cheguei ata aquí? Pois esta é a miña historia. Érase unha vez un río nun país moi lonxe daqui, no que vivía unha familia de cocodrilos, aos que un día da primavera naceulles unha camada de crías procedentes dos ovos que a mamá cocodrila puxera unhas semanas antes. Destes ovos saíron 5 preciosos cocodriliños, que nada máis botar o fuciño fora do cascarón saíron correndo cara ao río, de limpas e transparentes augas, na que vivía a familia. Cando xa marchaban todos arrastrando a súa gorda barriga, a nai crocodila botou unha ollada para o niño e descubriu sorprendida que nel quedaba un ovo sin abrir. Lembrou que ela puxera 6 ovos, dos que só se abriran 5 que estaban coas súas cáscaras rotas espalladas polo chan, e que un estaba aínda intacto, redondiño, branquiño e reluciente á luz do sol da mañá. A nai deu volta e co seu gran fuciño deu 2 golpes delicados no cascarón do pequeno ovo. Toc, toc. Poc, poc, sonou unha contestación dende de... Toc, toc. Volveu petar a crocodila con suavidade, polo medo a co delicado ovo se rompera. Poc, poc, volveu a sentirse dentro. A nai impacientouse porque tiña que ir ao río a coidar dos seus outros 5 fillos que quedaran ao coidado do pai e non tiña claro que este fora capaz de facerse cargo de tanto traballo. Achegou o fuciño ao ovo para collelo coas súas fauces e de súpeto observou unha fendiña pequena rachaba e a parte da riba da cáscara. A nai achegou o seu fuciño amorosamente e bufou con suavidade para que unha mota de pó que quería pousarse na cima do ovo saíse disparada dali. A fenda comezou a facerse cada vez máis e máis grande ata que foi suficiente para que por ela asomasen a cabeza do cocodrilo máis pequeno que xamais vira. Era tan pequeno que máis que un cocodrilo parecía unha lagartixa. A súa nai colleuno con coidado na súa boca e levouno cando os seus irmáns que nadaban facendo ruído no medio do río. Cando a nai estaba chegando co cocodriliño asomado entre os seus dentes ollando con curiosidade por primeira vez todo o que rodeaba, dende o fondo do río empezou a escoitarse un ruído que ao principio era moi suave, pero que pouco a pouco ia adquirindo máis forza ata chegar a ser ensordecedor. Nai levantou os ollos das augas do río e observou asustada como correndo a toda velocidade. Dirixíase cara a eles unha lancha motora, ateigada de paquetes, na que ían 2 homes cos cabelos revoltos pola grande velocidade que aquel artefacto traía. A lancha viña cara a eles a toda velocidade e ela non podía evitar que chocara contra eles. ¡Pum! A lancha deu un brinco ao petar contra as costas da cocodrila. E da súa cuberta saltou unha das grandes caixas coas que ia cargada e, plas, caeu no medio do río e saíu aboiando empuxado pola corrente. A crocodrila, co susto do impacto, abriu a boca e o cocodrilo pequeno, como unha lagartixa, saíu despedido e voando. Voando foi a cair enriba da caixa que caíra da lancha. A caixa foi descendendo polo río, empurrada pola cada vez máis forte corrente. O cocolibro, pequeno como unha lagartixa, agarrouse con todas as forzas das súas pequenas uñas a madeira da caixa e berraba.
Socorro, socorro! Agarrouse fortemente á caixa cando viu que tiña un pequeniño burato e introducíndose por el entrou atopándose cunha chea de obxetos moles e suaves que enseguida comenzaron a darlle calor, aínda que fora o río levaba a caixa por fervenzas e petando contra a rocha. O noso amigo, o crocodilo pequeno como unha lagartixa, aniñouse no medio dun libro cheo de ananos, nenas de cara branca e madrastas las malas, e alí quedou a dormir, agotado polos esforzos e os sustos do día. Cando espertou, sentiu que a caixa parecía casi parada, movéndose suavemente como un berce cando alguén lle dá para que o bebé adormeza. Moveuse entre os libros e neles vía dragóns terribles, galiñas azuis, raposos listos, lobos famentos, galos pintos, ratóns de campo e de cidade, pitos cairos, coellos brancos, galiñas asustadas, xastres valentes. Os libros estaban cheos de cores e dibuxos suxestivos. O crocodilo, pequeno como unha lagartixa, acatiñou polos libros cara arriba e asomou o seu pequeno fuciño por unha fenda da parte de arriba da caixa. O sol dáballe nos ollos e facía que case non poidera ver onde estaba. Aquel lugar éralle completamente descoñecido. As augas do río eran tranquilas e transparentes. Uns patos e unhas ocas nadaban tranquilamente ao seu carón e mirando cara arriba ollou unha gran ponte que pasaba dunha beira a outra do río. Onde estaría? De súpeto sentiu uns ruidos descoñecidos para el. Unhas risas e unhas voces humanas achegábanse cada vez máis preto. Correu para esconderse dentro da caixa, pero coas presas quedou atascado e só meteu a cabeza dentro da caixa, quedándolle o cu e mailo rabo fora. Con medo, sentiu que unha man o agarraba pola cola e tiraba del cara fora quedando pendurado alí no medio de tres caras sonrientes e curiosas que ollaban sorprendidas cara a él. Pero que rayos é isto? Non che parece un crocodilo? Muller, sí, parece o que estudamos no cole. Pero un crocodilo acá en Salvaterra... O crocodilo remexíase querendo defenderse e morder a man do rapaz que o sostiña polo rabo, pero a súa boca non chegaba e cada vez estaba máis canso e asustado, pensando que chegara a súa fin. Mira, viña metido dentro dunha caixa moi grande. Abre, a ver que ten. Un dos rapaces agarrou un crollo e dun forte golpe arrincou a tapa da caixa da que saiu o libro. Quen lle fixo caca na cabeza toupiña e algún outro nos que viñera metido crocodilo. Mirai, a caixa está chea de libros, un crocodilo con libros. Ocórreseme unha idea. Poderíamos chamarlle... Crocolibro. Que idea máis boa! Crocolibro, crocolibro. Ei, rapaces, ocórreseme unha idea. Lembrai que na biblioteca da escola de Salvaterra de Miño están a buscar unha mascota. Por que non nos presentamos con Croccolibro? Os tres amigos estiveron de acordo e encamiñáronse cara a escola levando con unha man ao Croccolibro e borrando entre os tres a caixa. Chegou á escola, falaron co profesor de Barbas que se encargaba da biblioteca que aceptou encantado que o Croccolibro fora a mascota da escola. Montaron o Croccolibro nunha carroza e paseárono por todo o cole.
Os rapaces e rapazas berraban: «Vivo o Cocolibro! Benvido Crocolibro!» Ata que un grupo deles colleron en brazos e meterono dentro da biblioteca para que todos os rapaces e as rapazas da escola os saudaran e quedara a vivir ali para sempre. Entón, aquí vivo feliz, rodeado dos vosos libros, sentime querido por todos os nenos e nenas que cada vez entran na biblioteca. Veñen a saudarme e dimen: «Bos días, Cocolibro!» Eu contestolle moi baixiño, «Bos días, rapaces e rapazas, que vos guste moito os libros que collado.» Cando estabas abaixo